Bueno, eu coido que en relación co panfleto, que é auténticamente un panfleto no sentido propio histórico da palabra, non un libelo de Essel, acertan unha cuestión, non? Hai unha relación absolutamente biunívoca entre a indignación e a dignidade, non? Eu comprendo perfectamente por min mesmo, pola miña propia experiencia, que o estado actual de cousas no plano social e no plano cultural, no plano político estricto, suscite indignación. E máis dunha vez, incluso en debates no Parlamento de Galiza, no tempo de Fraga, eu teño dito dende a tribuna de oradores, como a mí se me acusaba a veces de alporizarme, que eu me indignaba porque tiña dignidade, e que só se indigna quen ten dignidade que a exerce. E nós temos predicado, non? Como BNG nos tempos vos, nos tempos de apoxeo, nos tempos en que o nacionalismo galego volveu convertirse nun referente que tiña unha impronta de hexemonía, porque levaba iniciativa ideolóxica política e a referencia dunha forza política típica, non convencional, polo tanto unha forza política que non estaba contaminada, pois recordo perfectamente que nós aos cidadáns decíamoslle que compría exercer non só a liberdade, sino exercer a dignidade, que era moi importante, non? Polo tanto, amigo que me indigna, e coido que é o mesmo que indigna a toda esta cidadanía que finalmente se mobiliza deste xeito, porque non son só mozos, aínda que si maioritariamente, pois o que indigna a cidadanía é a situación na que estamos, que é o que Boaventura dos Santos chamou, Sousa Santos chamou o fascismo financeiro. Estamos ante unha metamorfose do fascismo que non é igual á maneira en que agora se caracteriza que os fascismos históricos clásicos dos anos 20 e 30, porque non é a mesma sociedade, porque non é a mesma función do Estado, porque non son os mesmos os mecanismos de exercicio e montaxe do totalitarismo, pero é unha forma de fascismo, e ese significa unha presión en todas as dimensións da palabra, e a indignación é un primeiro paso. Por lo tanto, iso que indigna, e confío en que esa indignación desemboque en revolta, en rebelión, non? Exactamente, non abonda con indignarse, porque a indignación non abonda con sentila, compre practicala, non? Compre expresala. E a indignación ante un estado de cousas debe suscitar a vontade de mudar esas cousas. E, polo tanto, para mudar esas cousas, cando hai opresión, cando están actuídos actuídas as canles democráticas, no sentido propio, para exercer ao poder político dos cidadáns, para mudar as cousas, para que os representantes respondan ao fideicomiso que se lles outorga cando son elexidos, pois entón ten que transformarse en rebelión, en revolta. Eu nestes últimos anos adoito decir que eu son un predicador da rebelión cívica. E efectivamente o que estamos asistindo é unha rebelión cívica. É curioso que esa rebelión cívica, ademais, agora que xurde no Estado español, no ámbito do Estado español, pois leva as pautas do que xurdiu no Magreb, no mundo árabe, fundamentalmente en Túnez e en Exipto, o cal concorda con que a dinámica está no sur. E agora resulta que o norte, que Europa, vai a remolque do sur. E tamén unha cosa significativa, que por exemplo, Grecia, un pobo que leva en loita máis dun ano, constantemente, para aí son as loitas a través das fórmulas clásicas e das organizacións clásicas que están vivas, fórmulas de organizacións sindicais, organizacións de clase, organizacións deste tipo, pero, en cambio, aquí, como non funcionan esos, non houbo unha operatividade da rede de artellamento da sociedade chamada civil, dos movimentos sociais, dos movimentos sobre todo sindicais, tampouco dos forzas políticas, ni siquiera de esquerda extraparlamentaria, entón xurde a rebelión, como rebelión cívica, máis do estilo de Túnez e do Exipto, no que se considera que é parte do centro do sistema. Pero non abonda con eso. É necesario non abonda
nin siquiera que a indignación se transforme en rebelión. Compre que a rebelión se oriente con uns nortes que permitan efectivamente levar a cabo a transformación en positivo da sociedade, pero unha transformación que ten que ser radical. Nas conversas de xente máis concienciada, con máis visión dos problemas, o que os comentarios eran de que como se a cidadanía estuvese nunha situación de pasotismo. A sociedade, que a cidadanía en xeral e a mocedade moi en especial, dado que a mocedade sempre foi un motor, ou sempre se di que foxe un motor da dinámica social de rebeldía, pois que estaba como anestesiada, que pasaba de todo, que estaba moi acomodada, que non tiña capacidade de reacción. Algúns dicíamos que non era así, que a cidadanía o que estaba desactivada e que faltaban, por unha banda, os mecanismos de artellamento que permitise que se activase, que a cidadanía estaba moi incómoda nos casos ou moi indignada no fondo, moi traumatizada polo que estaba pasando, porque a crise, fundamentalmente, en todas as súas dimensións, esa crise da que os culpables son moi claros, son os grandes poderes financieros, etc., a nivel internacional, e logo os seus secuaces, que son os habitantes ou os inquilinos das institucións políticas que, no canto de responder ás demandas da cidadanía, pois se pregan as consignas deses poderes que están fora da instancia política, bueno, pois que ese sentimento da xente non atopaba mecanismos para dar resposta, nin había os resortes que desencaderan o proceso. Pero teño dito máis dunha vez que había síntomas e que a actitude dos poderes políticos, para empezar, era tan insensata como se nun territorio volcánico pois non se fixese caso das fumaceiras e as fumarolas que anuncian que pode haber unha erupción. E, evidentemente, non facese caso, resulta que hai erupción e colle por sorpresa. Pero recordade que cando foi o de Túnez e o de Exipto, ainda recentemente, pois parecía que fora espontáneo, incluso colleu desprevenidos non só as axencias internacionais como a CIA ou Mossad israelita, sino as propias forzas políticas, incluso contestatarias dos regímenes políticos dictatoriais en Túnez ou Exipto. E, entre outras cosas, en Europa moito máis, porque lo que non se contaba era todo o proceso que houbera antes, por exemplo, en Exipto, de folgas, de movilizacións dende mediados dos anos 90, moi fortes, non? Entón, aquí, se non se presta atención a eso, parece que foi como houve espontanismo, a xerce espontánea. Non, aquí houve un momento en que, utilizando resortes como os medios de comunicación da informática agora, pois se desencadeou o proceso, pero non había pasotismo. A prova esta, non? Para empezar, a Constitución do 78, a elaborada no amañada na transición, na chamada reforma política, como decía en tempos, a reforma do irreformable, porque se pode reformar un regime democrático para melloralo e perfeccionalo, pero non se pode reformar un regime fascista como o franquismo, teria que ser unha ruptura, pero esa Constitución sempre foi, marcou unha democracia relativamente secuestrada, porque foi o produto a súa posta en práctica dun pacto coas bases do franquismo, unha parte delas. Pero dende hai uns anos, sobre todo dende o aznarismo, dende que, como dixera nesa época con moito humor José Luis San Pedro, España foi convertida nun aznarato, non? En vez de un emirato, pois un aznarato de Aznar, sobre todo dende ese período, o proceso político, o réxime entrou nun proceso de descomposición. Hoxe a Constitución non está vixente e iso acaba por percibirlo a xente. Entón, hai estados de excepción fragmentarios, fragmentas o Estado de Dereito, o Estado Social de Dereito é inexistente, a economía social de mercado non existente, é capitalismo puro e duro, é ultraliberalismo, etc. E, ademais, sobre todo, perverteuse a utilización ou funcionamento da democracia representativa. Entón, cando a xente di todos os políticos son iguais, prometen cousas ou non as cumpren, eso significa que a democracia representativa deixou de funcionar. E, polo tanto, por outra banda, a participativa, que é a base nutricia da representativa,
brilla pola súa absoluta ausencia. Cando eso alcanza determinado nivel, determinado estadio, a xente acaba por percibilo. E, polo tanto, é certo que hoxe non existe democracia. E nin siquiera, en boa medida, democracia formal. É dicir, cando acontecen cousas como que un Tribunal Supremo de Xustiza faga unha sentencia sobre Bildu absolutamente anticonstitucional, pois evidentemente que se está cargando as bases constitucionais, incluso da democracia formal. A xente percibe e, sobre todo, que os resortes formalmente democráticos para que lle sirven? Sirvenlles para loitar contra o paro? Sirvenlles para defenderse da destrucción medioambiental, da agresión aos ecosistemas? Sirvenlles para que o sistema fiscal se convirta un sistema que redistribúe cara arriba en vez de cara abaixo? Sirvenlles para calquera destas cousas? Sirvenlles para que a mocedade, en vez de estar con índices de paro do 40 e tantos %, pois teña simplemente un paro friccional? Para que lles vale? Sirvelles para evitar que se privaticen encubertamente ou descabernadamente servicios públicos para que se mantele o estado de benestar? Non sirve para eso, polo tanto, non hai democracia. Acertan de cheo cando din que non hai democracia. O importante é que chegaron a descubrir eso. E no momento en que a cidadanía, os sectores importantes da cidadanía, descubren eso, entón é unha bomba de reloxería, eso é imparable, a non ser que se reprima polos métodos máis brutais que poda haber, por todo o tipo de métodos, non? Este movimento non pode contar programas partidarios porque é un movimento cívico, é un movimento dunha gran diversidade na súa composición. Entón, o que sí contén son, e parece que iso se fai explícito en mensaxes, en afirmacións que son enunciadas por portavoces, que non son elexidos, por portavoces, por a xente que entrevista, que teñen algunhas cousas claras, non? E entón, polo tanto, hai un eixo de, primeiro, de diagnose da patoloxía primordial do sistema. E segundo, unha denuncia de que esa patoloxía hai que atallala e, polo tanto, por exemplo, pois que hai que acabar co hexemonía do poder financeiro, que hai que restablecer as liberdades de verdad, etcétera, etcétera. E iso é un programa de reivindicacións, non é un programa político electoral e menos aínda partidario, porque iso logo é susceptible de moitas lecturas. E o importante é que este movemento de rebelión cívica teña vaya cobrando por autoorganización e por decantación unha orientación ideolóxico-política sobre as bases das reivindicacións claves e das denuncias claves que formulan eles mesmos. E, polo tanto, que se convirta nun movimento proxectado na instancia política e un movimento en rigor antisistémico. Eles din con moita gracia que eles non son antisistema, que é o sistema o que é anti eles, é o sistema o que é anti nós. Aí acertan plenamente. É o sistema que está operando contra os cidadáns, reconvertindo-os en súditos. Entón, os súditos rebelanse, como se rebelaron no século XVIII en Europa, e dicen, nós queremos ser cidadáns e queremos ser os titulares do poder político e ter, polo tanto, a capacidade de decisión. E aí hai que facer unha formulación dun programa político, evidentemente un programa político, en rigor un programa revolucionario, non o sentido convencional ou histórico das revolucións específicas que se deron, é revolucionario para transformar a sociedade, para restablecer a democracia. Unha cousa que, por exemplo, Emir Sader decía, é necesaria democracia radical, e a democracia radical significa eso, significa restablecer que a democracia se practica de abaixo para arriba, moi horizontalmente, que os principios de liberdade, igualdade, fraternidade, irmandade de democracia horizontal que funcionan, e que sobre esa base a cidadanía formula iniciativas políticas. E logo haberá xa as diferenciacións porque os grupos sociais non son iguais, pero serán uns denominadores comuns. Os denominadores comuns son a base dun programa común, como por exemplo nunha formulación frentista, como o nacionalismo galego dos anos 80 e 90, un frente con un programa común, que é revolucionario no fondo, con unhas formulacións logo que son lecturas distintas, de distintas ópticas sociais, ideolóxicas e mesmo culturais, dese programa común, pero que en definitiva, no eixo fundamental, tenden a cambiar a sociedade. Por lo tanto, un movimento emancipador. No nacionalismo galego é emancipación nacional e emancipación social, isto é emancipación cívica e emancipación social e transformación do sistema, incluído aquilo que é moi grave e que está incorporado na visión deste movimento, que é a destrucción dos ecosistemas do planeta, por lo tanto, da viabilidade da biosfera e da humanidade dentro do planeta como tal.
Os partidos existentes van intentar efectivamente nutrirse desto, utilizalo, reconducilo para as súas conveniencias. Pero na medida en que isto non quede, que logre ter continuidade, que non revente, que non sexa unha burbulla, como as burbullas financieras, neste caso unha burbulla de rebelión cívica, e que vaya convertíndose nun movimento cívico político no sentido que eu decía antes, non? En definitiva, transformador en profundidade, eu estou convencido que os partidos hoxe non serán capaces de vehiculizar eso, porque isto volveme a unha diagnose de miña de hai varios anos xa, de hai certo tempo, non? En relación cos movimentos antisistémicos e altermundistas no planeta. É dicir, que hoxe a humanidade, os sectores cada vez meirandes en dimensión, sectores conscientes de cidadanía activa, os de abaixo, os miserables, os da ne de la terra, etc., etc., pois isto teñe moi claro o que non sirve, teñe moi claro o que non vale, teñe moi claro contra que están, e teñe moi claro que este aparato político, superestrutura política, os aparatos de Estado aínda vixentes, que naceron no modelo europeo de hai 250 anos, máis ou menos, que está obsoleto. E o que falta é que se elabore o novo deseño de aparato de Estado democrático. Ese é un proceso longo e eu coido que estes movimentos van por aí, se se incardinan no que é un movimento a nivel mundial hoxe que está nas redes de movimentos sociais, etc., etc., que lles falta a construción do novo deseño de estrutura de institucións políticas que garantan que sexan democráticas. Eso é o que está en proceso de construción. Difícilmente o poderán facer os partidos existentes, a non ser que se reconvirtan e se rexoneren de tal maneira que deixen de ser o tipo de organización que foron até agora.